Oxe damos un paso máis, destinamos 8 millóns de euros para o mantenimento dos empregos que están en 110 centros especiais para persoas con discapacidade, unha liña de axudas que beneficiará a 2.000 persoas que traballan nos 110 centros donde se dá emprego a discapacitados. Vamos a establecer un novo procedimento para acelerar as axudas. Se regula o pagamento anticipado do 50% desas axudas. Ademais, a orden regula as axudas para as mensualidades que van de octubro a dezembro do ano 11 e o primeiro semestre do ano 12. E deste xeito se responde unha demanda dos centros especiais de emprego que solicita unha orden plurianual que permita anticipos. Por tanto, cumplimos esa demanda, 8 millóns de euros para 110 centros que dan emprego a máis de 2000 persoas con algún algún problema de discapacidade.